A tope, sí señor. Estás moito apertado? Non, está perfecto. Isto quanto máis apretado, Dios. Só non puxen 8 isto, porque non podía con ela. Non podía, mira, eu creo que non me fai falta poñer vinagre. Ah, no. Me trae unhas chocallas. Esas son de... As chocallas van por debaixo do manto? Sí, sí. Bueno, aquí... Onde dices está o manto? O pantalón a camisa. Ao camisa. É o primeiro ano, entón é o que hai. Saltamos o ruedo. Nós somos máis ben de pose, nós imos unha dianteira de pose. Bailar que baila Trini, que bailan ben. Nós imos a... Claro que xa se vai mascarar o carro. No, pero mola ver xente Xa te regalaron unos 40 que se cumpleaños. anime. Toma, David. Porque outra cousa non, pero sempre fai falta. Claro. Pero vamos por aquí xa subimos. Mola. Porque nunca sabes como... Na cabeza. Voy a ter que poñer 5 ou 6 cordas. Porlle un estirantes, os ombros. Non sei como hacerlos para amarrarlos a cabeza. E porque tamén como os fazes moi altos. A mí me parecen altos cando os fago, sabes? Tampouco é que sean por aí altos. O que importa o que manca na frente. E vamos a hacer así. Si mancar sempre mancan, porque se queres ben sujeto. Bueno, hoxe é día de festa. Hoxe hai que andar contentos. Xa podes averiguar. Vas indo ben, sí. Nós tínhamos um jeito de pôr nos anos. A ver se pones a de máscara. Ao firmar o contrato dizia lá, se non vou a opinión que
Bos días, Placín, e toda a xente que aquí está. Vimoslle dar unha ronda por da Morela para cá. Tiñamos moitas ganas de que chegara este día, que a fecha tiñamos anotada. Pois xa levábamos un par de anos sin poder andar a foliar. Rondaremos o pueblo inteiro, desde o principio hasta o fin. Non quedará calle na que se baile aquí no pueblo de Placín. O que empezou como unha coña, xa vai pola sexta edición. Non hai cousa máis bonita que ver os vecinos revivindo esta tradición. E hoxe vimos co peito hinchado, porque traemos este home por bandeira. Moitas cousas nos enseñou o Zulión e que o Quirino de Vigoeiro. Buenos días a todos. Buenos días. Venimos a saludar. Traímos moitos recuerdos e vímoslo a toda a xente do pueblo. Precisamente a Clotilde e a Consuelo. Aunque nombres de personas non vos parecer a mal, pois estamos de cumpleaños, queremoslo celebrar. E darémonos un abrazo. Non sei se agora sí. Despois cando acabemos, antes de marchar, imos nos dar un abrazo como a todas. E gracias pola atención. Bravo! E agora pido-vos o permiso. E pido-vos con ilusión. As máscaras irán bailando e os bombos tocarán o fulión. É unha ilusión para mí recibir este gran fulión hoxe no pueblo de Placín. En nombre de todo o pueblo estamos todos encantados que nos viñerades a visitar como fixetes en outros lados. As calles están preparadas, limpiámolas inda onte. Empezamos a tocar na venta e acabamos salindo á fonte. Cando veñades a Placín, ides sin presa ninguna. Dá igual que marchedes ás 12 que marchedes á 1. O permiso tédelo concedido, podedes empezar a tocar, e que dentro dunhos anos, e que nos volvamos juntos.
Sí. Hola. Muy bien, Mayra. Pero hay que coger las sillas para que me la pista. A ver, por favor, vamos a guardar un pouco de silencio. Gracias. Vai empezar un neno pequeno e... Trae para acá. Muy buenos días a todos. Temos que ir empezando. Pois que non me coñecen, vou ir presentando. Son neto de José de Palleirós, tratante jubilado, e agora meu pai é o que trata no ganado.
Vai puso no camión ganados Elias Domínguez e como levo o seu apellido me chamo Anxo Domínguez. A miña abuela Inés. Todos a debedes coñecer. Naceu aquí en Placín e todos o debedes saber. Os meus outros abuelos, os de Viana, a Silva e a nosa bendición de boa gana. Eu xa rematei, temos que ir empezar. Imos a pasalo ben, non se pode calar. Buenos días a todos. Eu sou a presentadora e de estar aquí xa non vi a hora. E logo, Ana, sabes quen esta muller? Vamos onde ela que eu quero saber. Pero ti míralle ben, non hai que ser moi lista. Ten toda a pinta de ser unha artista. Non me coñecedes. Eu sou moi famosa. Aquí Eva Iglesias, guapa e salerosa. Escoitei toda a mañá co falaban no folión, facía falta unha presentadora para facer a presentación. Vamos a ver, Begoña. Ti e máis eu, en que quedamos? Que o facíamos nós as dúas, eso foi o que falamos. Vamos a ver, Ana. Ti falo de maravilla, pero a Begoña xa é unha pesadilla. Vouche dicir unha cousa, espero non ser moi bruta, pero xa é un momento de buscarlle unha sustituta. A única para sustituirme e que pode facer millor que a min é a Natalia de Placín. Nin Natalia nin Natalio. Eu sou unha celebridade moi cotizada. Na televisión de Galicia, sen min, non fan nada. Dices ao alcalde, don Amable, que te contrate para un evento. Volves nas festas de Manzaneda, pero se non é o teu momento. Pero ti viches como ves de arreglada. Sabes que despois desto aquí hai fariñada. A todo o que dir, non lle vou dar importancia. Que me boten a fariña, o levarei con elegancia. A ver, amiga Ana, presentar comigo é un prestigio, pero que a Begoña é todo un sacrificio. Pois eu prefiero a ela, aínda que tamén non o facemos, entre as da zona, ben nos entendemos. E basta xa de tertulia, temos que ir empezando. Cerra unha vez a boca, xa me estou mareando. Que non se diga máis. Ana, vouche dar razón. Si fora Natalia, sí, pero ti pas todo folión non. Xa non insisto máis, non hai quen poda con vos. E pa que vexas que somos moi educadas, quédate a pasar o día, estaremos encantadas. Pues muchas gracias por todo. Marcho co galloso para o lugar. Espero que po ano e que poda vir participar. A ver si por fin podemos dar comezo. Teremos que rezar para non ter outro tropezo. Creo que xa sabedes o primeiro que suelo facer. Saludar os que dende o ceo sin duda nos están a ver. Hoxe máis que nunca, pois son os nosos antecesores. E o seu legado deixáronos estos valores. Imos cambiar de tercio, viñémonos a divertir. O primeiro aplauso é para todos nós por hoxe aquí nos reunir. Como nos bulen os pés o escoitar o noso folión.
cas chocas, a corna e os bombos latexan no seu corazón. Mira como está todo o mundo, teñen cara de cansados. E iso que andar nas rondas dos povos, algúns deberían estar acostumbrados. Que bonitas as nosas máscaras, o seu baile hipnótico. Moitos saen en retratadas, sempre saen nos periódicos. Se algo está claro é que os que participamos, adoramos o fulión e polo noso entroido, ronqueamos. A xente da Mourela pa cá, algo lles queremos decir, darvos as grazas por o ben que nos facedes sentir. Non as dúas, non somos de Manzanera, e nunca non lo destes a demostrar. Esperemos algún día sabérvolo compensar. En nome de todos aqueles que nestas terras casamos, damos vos as grazas e que sepades que de aquí xa non marchamos. Antes de nada, pedirlles perdón por se nos equivocamos nalgúna actuación. Tamén esperamos que non se ofenda a ninguén e co que contemos o vayan a pasar moi ben. E para comenzar, imos con unha disputa e como a maioría das veces é a muller a que leva a batuta. No traballo do campo hai que agachar moito o lombo, quérense jubilar logo a ver se lles vai dar un trombo. Pero para cobrar, aínda non teñen os anos, teñen como moito 50, aínda non son ancianos. Aí vai Álvaro. Hostia. Sí. Ai, non. Aí, miña Rosiña, veño querido de todo. Temos que vender a res, que eu volver ao monte xa non podo. Pero selar la cazán se non faz nada. Que res nin que res se non sale do bar de Reigada. Pois sí que a tiño clara, logo lle colgan un usán venir. Pois xa me dirás que mal fago por ir tomar o café e o chupito. Repito, facer non faz nada. Millor dito, non faz nada. No. Facer mal non faz ningún. Xa che dixen que non faz nada. A que se ten que queixar son eu, que chego a noite reventada. Por eso, muller, temos que arreglar pa jubilación. Que ben estábamos agora no Caribe baixando do avión. Baixando do avión dice, pero serás desgraciado, se ainda che faltan 10 anos para poder estar jubilado. O de jubilar son 65, eso xa non está de moda. Agora que xa está algo seguido e xa che dan a paga toda. O sea, que ter 55 anos, que razón tiña meu padre, como a burra ante o revés, xa lle podes clavar as espuelas que non arre. Inda que non teñamos fillos, temos que aforrar para a residencia. Inda que non teñamos fillos, temos que aforrar para a residencia. Déixate desas tonterías que me acabas ca paciencia. Eu para a residencia non vou. En tal caso, pa Alicante, que me deu calorciño e viaxar por o mundo adiante. Tú faime caso, temos que xurdir un plan. Un dos dous ten que se queixar sin parrar. Aburimos ao médico e xa verás que tarda nos jubilar. Teño xa clara. Eu non sei que che botaron hoxe no viño. Do único que levas anos malos é che da cadera do paxariño. Pois inda que sea da cadera do paxariño, deso ben me podo queixar. Eu vine a abrir a jaula, pero non quero voar. Tú faime caso, Rosario. Temos que aburrir ao doctor. Eu vou ca pata a rastro e tú dices como rogo dolor. Se levas unha pata de rastro será a do medio, aunque esa xa non che ten arreglo. Xa fai 2 anos que non me toca ningún pelo. Que culpa teño eu? Que culpa teño eu que non me funciona a ferramenta? Tú tamén pouco farás para poñerme contenta. Ola tereime que queixar eu. As mulleres sempre somos máis convincentes. Vou chamar a doutora María Jesús para que siga tendo pacientes. O único que se me ocurre é quedar preñada. Pero tal como está, o único que se me ocurre é quedar preñada. Pero tal como estamos, xa non che podemos facer nada. E aquí por moito que entre, de aquí non sale nada.
Pois un embarazo psicológico. Eso pode ser a solución. Tú queixaste sin parar e eu pido a baixa para a tua atención. Pois se temos que quedar preñada, a mí ainda teremos que aparentar. Ahora que metemos a relveña, vámonos deitar. Non como esta, xa non me acordo da última vez que foi. Vou abrir a jaula ao paxariño e vai salir como un boi. Déixate de tonterías. O único que teñen que escuitar é os veciños a función. E se cando diga que vou embarazada, teremos unha justificación. Orbiña, vámonos que xa empecé que a gemir. Vou chamar o Elías que veña polas ovellas, que a jubilación está a cair. Venga. E agora, vai a cousa. Mamás, para de antes de empezar e de mirar o caldo ese non a descansar. Que están facendo estes? Isto non o teño no guión. Estes adolescentes solo queren atención. Ai, Brais, agora con isto sempre me ataca. O da adolescencia todo o día me destaca. Xa llo explico eu. O que nós queremos é participar. A ver se nos entendemos. Ademais, a ver como o digo. Nós somos moi guapos e expertos. Vos xa non quedades ben. Imos ocupar os vosos puestos. Primeiro a Eva. Ahora os rapaces. Sabes o que che digo, Ana? Que fagan o que lles dé a gana. Estate tranquila. Moito non lles vai durar. Este é un capricho, logo se van cansar. Imoslle demostrar que o facemos mellor que elas. Non se dan conta que xa parecen abuelas. E agora vai a cousa dun listo abogado, pero dame a min que non ten ningún xuizo ganado. Queren ganar os que vivimos na aldea, e como denunciemos, vai preso pa cadea. É un delito facerse pasar por estudiado. Di que sabe leer, se é un pobre coitado. Ei volve o matrimonio, en cobrar está empreñado. Un fallo eterno. É logo, Pepe. Veño de Manzaneda, e inda que tomei a costa despacio, veño sudoroso e algo sofocado. Séntese un pouquiño e fale con nós. Se quer unha pinga d'auga, beba daquel porrón. Non podio, que teño presa, que inda teño que preparar para un xuicio que teño mañán para do albar. Entonces usted ainda ten que saber de ben cousas, casi tanto como un abogado. Sí. Inda que non sea como un abogado, tan siquiera como un procurador. Muto palique e muta sentencia. Para tratar as cousas dos labregos hai que saberlle facer ben as voltas e conocer ben os terrenos. E iso non se enseña na Coruña nin tampouco en Santiago. O caso é facerlle as voltas, o caso é baixarlle a testa a todos os maxistrados, que foi o que fixen eu cando diante del me presentar. Dormíronse, por iso baixaron a testa. Expertos e ben expertos, e alucinados quedaron, ca miña sabiduría quedaron anonadados. Eu non dudo que usted sea máis agudo que outro, pero quen foi ao estudo?
E eu non estudiei. Eu son da inclusa. Home, que eu saiba... Mira, Chisco, a un home para saber da vida non lle fai falta ir á universidade. Sabendo ler e tendo en que, pouco máis ten que estudiar. Como a min que teño en casa máis de 40 libros, algúns en latín, como os das misas, e ademais deso ven o periódico todos os días. Léame un pouquiño, para estar ao corrente. O que sucede no mundo é que se entere tamén esta xente. Teño presa, xa cho dixen. Outro día dareiche información. Leoche o periódico inteiro e seguro xa aparece este folión. Só un pouquiño, mentre descanse. Bueno, entón que queres? Cuestións políticas ou sucesos criminais? Sucesos, dixen. Non sei que trae... Sí, aquí trae. En la villa de Monforte, en la provincia de Orense, se fizo un altercado entre dos mozos por cuestión de faldras. Uno de ellos sacudió un fungueirazo al otro, chimpándolo al chao, dejándolo completamente cadáver. El agresor, que también ha resultado ferido, dejó señales en la corredoira. Y así la Guardia Civil pudo atajar a un criminal cuando éste se encontraba bebiendo en una taberna del lugar. Junto a unos compañeros, al muerto se le apresuró la causa. Non, se estaba morto, non se pudo apresurar. Dicen morto. Entón lin mal. Familia del morto. Mira que serei animal. E digo eu, usted non le do revés. Pois nin che me fixara que estaba o periódico ao revés. Pero como as letras son as mesmas, e min tanto che meter. Pois eu teño entendido que do revés non se le nada ben. E lo digo eu, como non se fai cunha besta? Para andar por estes camiños non hai cousa como a ela. Pois facíame falta, pero nin tempo teño de ir á feira para poder mercar. Vendolle o meu burro, que é andador e forzudo. Usted que, pola pinta, ten cuartos, faremos negocio nun minuto. Eu burro non quero. Ela por qué? Porque despois ao pasar quedan dicindo: mira onde vai o burro de Don Merixildo. Se o pensan, ainda que non o digan, é a mesma cousa. Pois vou comprar un cabalo, porque besta grande ando ou non ando. E así parecerei Don Quijote andando por estes lados. Pois como usted queira. Eu dixenlle porque me parecía que podía quedar ben poñendo así a súa beira. Mira, Chisco, ti és un pouco burlista e unha amiga maleducada. Sendo unha amiga só, ainda verá que me gana. Pois saberá, pero eu creo que deberías ter algo máis de respeto, porque este é un pueblo de xente con moito xeito. Falou ben, mas ás veces quen dice que é máis é menos. Mira que te metes, Chisco, nunha boa xogada. Este métete no xudgado e non sales da cárcel nunha boa temporada. Ele a min fixo unha, a escapa ben de me pagar. Mas ben sabe que levarme ao xudgado e eu escacharlle a cachucha, van ser boas cousas, que paguei da súa hucha. E se como a min houbera máis xente, xa había tempo que por aquí non tiñamos este penitente. Hombre, bueno, olla que hai cada nomeada. Se non fora moitas cousas, non ían ao xudgado. Nin a curia mandaba tanta xente a Argentina, nin pa ningún outro lado. E se cadra tes razón a montós. Vou ter que te deixar, porque che vou mandar unha querella que vas bailar igual con a vista bella. Cando toquen a zurregar, eu xa sei como me despedir. E non vai ser unha querella, vai ser un fungueirazo nos cornos o que vai recibir.
E volve o matrimonio. En cobrar están empeñados. Veñen a médica a buscar uns resultados. Non teño ningunha dúda que van estafar a Seguridade Social. O de cobrar anticipado é unha plaga mundial. Llevo una mañana de locos. Ai, doutora, é que vimos o meu marido e eu. Vimos de pedir unhas baixas que non sabe o que nos aconteceu. Eu estou moi contento, pero a vez moi preocupado. Temos que cuidar este meniño que ven en camiño, que xa pensei que quedaba herencia apostado. A ver, tranquilícense un momento. Que yo non entiendo nada. Que baixa ni que veniño, que es toda esta atrapallada. Pois é o que lle vimos contar. Unha criatura ven en camiño, e que as edades que nós temos que andar con sentidiño. Pois si van a ser abuelos, mi maior felicitación. Espero que ese niño le robe toda a súa atención. Por máis que lle expliquemos, por non o vai entender. Imos ser pais, non abuelos, non da barriga da miña muller. Bueno, lo que está diciendo. Pero si está al borde de la jubilación. Los milagros no existen, son cosa de la religión. Religión ou ciencia, eso a min dame igual. Pero venme que estou embarazada e eu teñome que cuidar. Bueno, esa barriga que usted tiene es una mezcla de gases y cocido. Voy a explorarla para ver qué es lo que ha sucedido. Ya se lo decía yo. Tengo un ojo clínico muy experimentado. No voy a seguir apretando que tiene el culo todo cagado. Pero mira como salta a criatura. Non lle nota a cabeza. Os meus espermatozoides son moi ágiles que eu bebo moita cerveza. Por favor, pero qué espermatozoides ni qué cabeza. Ella lo que tiene son gases retenidos. Tomen un aeroré y márchense por donde han venido. Pero como van ser gases, doutora? Se eu boto leite como unha vaca pinta. Fai 4 meses que non me ven a regla. Doutora, eu estou encinta. Ala, pues ya lo tengo. Usted lo que tiene es un embarazo psicológico de manual. Para eso solo hay una infusión y dejar el tiempo pasar. Pois mentres pasa o tempo, tamén nos podía arreglar unhas paguiñas. Se non de que imos vivir ahora que vendimos as ovelliñas. Venga, tomen la dichosa baja y estírenla hasta la jubilación. Pero con un corderito de esos suyos a mí me sirve como compensación. Ai, doutora, moitas gracias. Moitas gracias, doutora. Ora vou disfrutar do meu estado. E ora moito máis tranquila, que xa nos quedou todo pagado. Rosario, tiñamos que nos queixar. Vamos facer a maleta, que as vacacións van a empezar. Este problema se arregle, non hai ningunha posibilidade. Ela é moi coñecida, unha persoa pública, e todo o que canta, conta, faino coa súa música. Normalmente nos xuicios, con asuntos do corazón, todos saen escaldados e ningún ten a razón. Un aplauso, se non sabe. Bueno, todo o mundo en pé. Preside Segirmunda, xuíza honorable. Solo en casos da Mourela para cá que nos dirá quen é o culpable. Que sorte que si é muller. Non che vai dar a razón. Vas ter que pagarte o xuicio, vai che dar un socón. Séntese, non faga como na canción. Bruta, cega
é sordomuda. Co mellor vai á cárcel por torpe, traste e testaruda. Como se atreven a molestarme? O día grande da foliada, por xa pode ser importante se non quedan pa castronada. Eu son o gran futbolista Piqué e viño a traer a louca da miña ex ante a xusticia, pois só fai que facerme cancións e todas elas cheas de malicia. Pois eu non vexo que traiga acompañante. Ela non trae abogado. Que pensa? Que xa ten o xuicio ganado? Non quero que te sintas solo, vou mirar rimando. Deféndote no xuizo e de paso vou tocando. Contigo non me puedo despistar. Mira que responder. Si me doy la vuelta, te cepillas a un carnaval entero. Aquí non existe tal cosa. Que é eso de carnaval? Está o noso entrudio que é moito máis especial. Silencio na sala. Claramente non necesitas presentación, pois eres a nova churri a última sensación. E agora caigo que quen é vostede. É a que sale na televisión, pero vixo algo de millorada. Serán os disgustos do corazón. Eu son a Shakira, non lle vai quedar duda. Teño moito desparpajo movendo a cintura. Pois eu xuraría que fai uns meses os movimentos que facías non xa eran estes. Pero a ti que che pasa? Diuche un mal aire. Nos vídeos de YouTube non che salía tan mal o baile. E este kinky que está aquí, tú que estás facendo? Xa podías cambiar o pantalón ou poñerlle algún remendo. Por si que estamos apañados. Menudo circo temos montado. Non chegaba o trío amoroso sin traer este zumbado. Non é ningún zumbado. É un DJ moi importante. Axúdame aquí coa música, traigo de acompañante. Estaba moi concentrado preparando mi nova colaboración, o sea, somos el 54 con el toque del fulión. Y si te quedan cosas por decir y aún sigues despechada, suelta lo que llevas dentro y no sigas enfadada. Nos ponemos en un momento y hacemos otra music sesión. Ya ves cómo lo petamos con la nueva canción. Deixa xa de machacarme, solo cantas tonterías. A mitad das cousas que dices son solo faladurías. Estate calado, perdón que che repique. Hei de seguir cantando, aunque che salpique. Ti consideraste un Ferrari, pero aquí teño algo mellor. Son como dúas chocas que no fulión é o que ten máis valor. Déixese de pamplinas e deme unha explicación. Por que denuncias a esta muller? Quero oír a tua versión. A única que non escoitou a canción. Pome pingando sin ninguna consideración. Non me faltas ao respeto. Claro que a escoitei. E a maior é darlle a razón, outra cousa che direi. Como che dixo Shakira, como xogador eres un campeón, pero é que cando máis te necesitou, fuches un gran cabrón. Espere, señora xueza, con la música la acompaño. Dígame lo que quiera, que yo la apaño. Non o digas dúas veces que como me anime teño tanto que dicirlle que logo se deprime. Vaiseme a cabeza ao malo e non sei por onde empezar. O primeiro que che faría sería irse a cortar. E como non soupeches ter o paxariño dentro do nido, agora Shakira mandoute po olvido. Por favor, non sea tan dura. Solo foi un momento por de unha calentura. Unha calentura. Tiña que me haber dado a min. É por me ben mala o día que te conocí. Mira ben pa este corpo. Non o vai volver tocar. Unha loba como a min non a volves a topar. Isto é imposible. Non vamos chegar a un acuerdo. Miren como están e que non hai ningún cuerdo. Xa me enfadei. Que lle quede ben clarito. Escoite moi ben que vou ler o veredicto. Vexo moi decidida, música lle vou poñer. Non se reprima a ver o que sabe facer. Quero que os dous se mortifiquen. Escoiten o que digo, tragan e mastiquen. Non fago caso da súa protesta, por naide vai interrumpir esta nosa gran festa. E hoxe no fulión facemos cucú, así que aquí non volver nin tú, nin tú, nin tú. E tú tampouco. Fuera.
Ei! Para! Prepárate. Hoxe vennos visitar un presentador moi exitoso. Todos o van a coñecer porque el é moi famoso. No programa de hoxe hai 2 participantes. Se non levan o bote, habrá que cambiar de concursantes. Non esperamos máis e decimos como na televisión, que salgan dunha vez, 1, 2, 3 e acción. Xa se me ven a pinta, pero se ides por outro derroteiro, eu non vos son outro que o presentador o Paco Lodeiro. Benvidos á TVG, a mellor canle do Estado, onde o presidente da Xunta fala castelán inda estando mellor calado. Hoxe temos 2 concursantes, que parece que veñen ben preparados. Saber non saben moito, pero de escalada van sobrados. Eu son Gumercindo, capador pola Universidade de Cernado, e veño a este programa porque estou moi preparado. Eu veño de Regada. Son Eolisa Arrimadas, incubadora de huevos e criadora de poladas. Bueno, agora que estamos presentados, imos a xogar. Empeza Eloísa, a ver se sabe contestar. Eu sonlle moi listo. Que lida? Quere contestar antes de tempo. Vamos a ver, dicen que na Mourela este ano vai pasar unha cousa, algo moi bonito. Quen se casa antes? O cañón ou a filla do cacarito? Eu sonlle moi lista, creo que teño a solución. Primeiro será a filla do cacarito, que pasar odio está o cañón. Pois error. Primeiro o de Riqueixo, despois o de Palleirós. Así que dese media volta e diga yo bote adiós. A ver, Gumercindo, tú si eres máis espabilado, poderme dicir onde están as lindes da Mourela para este lado? Empeza en Rebo de Pó e acaba en Tonxil, e temos unha pequena colonia na illa de Perexil. Chanzo arriba, un aplauso. A seguinte pregunta vai sobre a Beceira. Con 40 cabras, quantos días tes que ir de costeira? Eso para min é moi fácil. É o mismo que a polada. O chambra novo galiñeiro cada 2 días por regada. Moi ben, chanzo arriba, xa vas polo petisco, ese aplauso. Bueno, se na campaña da erva pinchas o trator, onde tes que ir levalo para que che poña unha roda millor? Pois onde o teu taller de confianza, onde o Aquilino é San Miguel. Ponche unha roda nova e queda o tractor como un pincel. Chanzo arriba, un aplauso. Vamos a ver. Último gandeiro de Placín que pediu a incorporación. Cal é a raza de vacas que ten na explotación? Aí sí que me pillas. Penso que vou facer o ridículo diante de todos vós. Pero eu xuraría que son as vacas de Mos. Pero, como van ser as vacas de Mos? Onde está o Manolito? Que che enseñe unha foto dese boi cacheno tan bonito. Escapouse o petisco xa. Bueno, houve unha perda moi grande dun instrumento de percusión. Alguén deixou o bombo en trabazos despois da ronda do Furión. Foi o Pedro do Forno, xa lle pasou a ir podar. Deixou a tixeira na casa e ao chegar a Seoane volveron a buscar. Bueno, pois xa temos ganador do bote acumulado. O sea que lle pago unha ronda aquí por da Mourela para este lado. Ese aplauso.
revoltoso. Mira que perdes. Toma. Mira que perdes. Vas perdendo cousa. Toma, mira que perdes. Hoxe non podía faltar na foliada un incondicional. En estos dos versos, todo un profesional. Fálolles do Álvaro, que vai sair nun momento e vainos a decir o que se lle pasa polo pensamento. Ele é moi listo e coñece moi ben a xente. E todo o que dice, faino co corazón e ca mente. Ese aplauso. Hoxe veño tan contento, que por aquí súbeme un rin. Un saludo para todos e moi especialmente para toda a xente de Placín. Teño algo que dicir e vou ir empezando. E a xente deste pueblo algo de caña lle vou ir dando. Empezo por unhas señoras. Eu máis ben direi que son unhas señorois. Igual planchan unha camisa como lavan unhos pantalóis. Sei que cantan moi ben a xeitura, algo que eu non sei facer, pero con esas boas maestras, se me enseñan, eu tamén podería aprender. Fai moitos anos cantaron nunha foliada unha canción moi chula alá no pueblo de Reigada. Vai máis de 50 anos, elas iban moi guapísimas, levaban un montón de versos, para min estaban hermosísimas. Aínda que pasaron moito tempo, elas siguen a cantar. Vou mirar se me apunto con elas, e cualquera día imos onde a Trixa e onde o Gaioso ao lugar. A Clotilde aprecio moito, ela ben o debe saber. Sempre que nos facía falta estuvo aí e todo o que tiña moi ben nos soupo ofrecer. Isto que vos contei, conto-volo con muchísimo anhelo. Espero que vos gustara. A Corona, a Petra, a Clotilde e a Consuelo. Con isto da pandemia, como casi non nos podemos abrazar nin bicar, mando-vos un herbicor desde aquí, que seguro que vos han de chegar. Agora vou dar outras cantareiras. Son unhas chavalas novas. En Palleirós cantaron unha canción e fixeronme emocionar, e con tanta emoción hasta tuven que chorar. Pero hoxe non vou chorar. Veño tan contento, que hasta se me alegra a pupila. Non podía marchar de aquí sin lle dar as gracias a Natalia e a Mila. Agora vou máis arriba, onde as chicas de oro. Eu chamo as chicas de oro Santa Bárbara Bendita, as dúas hermanas, a Irene e a Lucita. Que vos vou contar da Lucita? Esta presentación, pisa cos pés na terra. Ben, un total que para min é un cielo. Logo se diu de conta o cabrón e non a deixou escapar o Rodriguito da Consuelo. Agora, a Lucita, máis non a vou piropear, porque senón vai se lle subir aos galos como a pita dun gallineiro. E con tanta risa e tanto piropo, igual se lle escapa algún peido. Agora vou ca Irene. A Irene, eso, é unha alegría, guapísima, ten unha cara tan morinilla, co cariño que desprende, parece unha gitanilla. A Irene, como a moitas máis, é das mulleres máis guapas que temos por aquí. E eu creo que é das mellores modelos que pasea por Madrid. A Lucita e a Irene non me chaméis impertinente, seguide así de guapas, que para min sodes moi boa xente. A prima que teñen en Riqueixo eu tampouco non a quería deixar, pois se ela é con elas non hai máis nada que falar. Todo o que ten a Rosaura de boa non hai nada que falalo, só hai que velo. Eu enseguida me din de conta, porque de tonto casi non teño ningún pelo. Agora vou máis... Mira
quen está aquí? Este cielo chámase Anxo, tamén ten algo de placín. E é máis salado que a auga marina. Seguramente que logo está botando versos ca Adriana e ca Valentina. A Adriana e a Valentina son duas nenas moi guapas, moi guapas. Mandámosle un bico desde aquí. A ver. Agora vou máis arriba, onde un señor, ou señorito. Eu chamáballe Don Felizardo. Con unhas barbas que tiña, parecíame Juan Pardo. Voume identificar millor, se non diredes que dirá este paspán. Falo Gordo Félix, ese que é fillo da Rosa e tamén será fillo do Julián. O que me fizo este rapá non vos ten perdón de Dios. Agora vou contar. Non vos ten perdón, agora vou contar. Poñede boa atención. O Félix e máis eu traballamos na estación de montaña de Manzaneda. Compartimos apartamento e tamén habitación. Pero co rubido que facía de noite, aquilo era como cando aterriza un avión. Antes de volver dormir con el, durmo por aí debaixo de cualquiera silveiro, pois deixa aberta toda a noite a ventana do traseiro. Tuvo unha noite inteira, cos olliños abertos como as lebres, ca nariciña tapada, ca boca sin alento como un can, porque ca aquel bombardeo que pegaba era como a guerra do Vietnam. Cando amainaba un pouco, que quedaba algo máis silencioso, xa empezaba. Botaba peidos deses silenciosos, entonces madre de los amores hermosos. O peor está por vir, po outro día a mañá. Xuntáronse todos os gases, prendeu o lume, po outro día a mañá, non vos era ningunha monada. Xuntáronse todos os gases, prendeu o lume, pensei que xa non vos lo contaba aquí nesta furiada. Agora, Félix, se teis algo como diso que todos temos que ter, viñase aquí, de corazón, dámonos un abrazo e pedímonos perdón. Veis, queda todo aquí na agenda e prepárate este brao cando volvas comer a sardiña e o caldo e arriba a mosenda. Bueno, eu xa acabei ca miña actuación. A todos, como non, pido vos perdón. Marchou. O payaso colleu a baixa, os do... O payaso onde se me foi? Despedido. Despedido. Bueno, e para os que non sabemos nada das novas da contorna, vámonos contar con algo de sombra. Todo o que por aquí pasa sae no periódico Sí. Cando nos demos conta, chegarán as noticias a Brasil. Imos logo escoitar o que contan dúas expertas, como van facer moi ben da televisión, van ter moitas ofertas. Bos días teñamos todos. É unha gran satisfacción ver esta xentiña toda hoxe aquí neste folión. De pequena sempre soñei de actuar na foliada. E hoxe deronme este papel, espero non faltarlle con nada. Xunto ca miña compañeira, aunque ela xa é máis veterana, imoslle falar das noticias que veñen na revista Semana.
son aquí de entre nós. Unha é o Pedro de Riqueixo e a outra a Nuria de Palleirós. E según pon na revista, a cousa non vai de risas. Unha é no parador de San Estevo e a outra no santuario das Ermitas. Menudos bodorrios esperan. Eso é de xente importante. No parador casouse Rajoy e nas Ermitas o Bustamante. Dice que o Pedro anda moi atareado cos preparativos da boda e a política por outro lado. El sei que se casa o día 13 de maio e o 28 son as eleccións. Mandarachas po carallo. A da Nuria, como é máis tarde, estará máis relajada. Ela non che pasa hoxe se que actuar aquí na foliada. E acórdase a min, quen lle botará as vacas? Estaránlle todo o día presillas ás estacas. Tanto a Nuria como a Leti foron ben espabiladas. Preferiron o sol de Andalucía e escaparon destas xadas. O Rodrigo e o José, este vai ser o seu ano. A un venlle un xenro cordobés e o outro un sevillano. Son os dous afortunados, agora na jubilación. En Andalucía tocan as palmas, en Galicia tocan o folión. E mira que pon aquí da mocedade Palleirós, que a maioría deles están todos solteiros. Vámonos a contar, si che parece ben. O Juan, o Luís e o José Antonio, o Álvaro e o Melén. Do Melén quería falar eu, é un home moi competente. Perde de todos os seus direitos por quedar ben con toda a xente. E se lle encargas un cabrito, mátacho e ben preparado. Mándache de regalo con el a cagalla debaixo do rabo. Pois o Álvaro é moi bueno, non o debes despreciar, que indo outro día a tua mãe che veu visitar. El é boa persona, e de desprecialo nada. Para min é un pé moi importante que el actúe na foliada. O Juan, o Luís e o José Antonio tamén dá gusto con eles. Péganlle bastante ao campo. Non sei que tal que as mulleres. As mulleres non faltaban, e para acabar de rematar, viñeron as ucranianas a ocupar o noso lugar. Eu polo que vin un día andan todos detrás delas. Parecen un escás cando buscan as cadelas. Vouche dicir unha cousa, polo que me contaron a min. Ainda non sei se unha delas non se nos virá pa Placín. Os homes sonche moi pillos, e tamén che son moi cabrós. Tu ten moito cuidadiño con ese mozo de Cotarós. Todos parecen cariñosos, non te fíes nada deles. Como dicía a miña abuela, méxanche contra as paredes. Este momento é moi bon, pero depende de como se porte. Eu como intente pasarse, xa lle preparo o pasaporte. Con ese mozo que tú tes pode presumir cualquera, pero a primeira que che presume é cha Blandina, a súa abuela. Hai de todo como en botica. La cazás é traballadores. O Pedro como non cambie, ainda non chega os peores. Eu tamén lle digo ao Rodrigo, e non te cansarás de traballar? Pero agora xa me contesta, pareime un pouco no bar. Ben cousas trae a revista. Esta chama a atención. Dice que se formou en Manzaneda un grupo de acordeón. Sí, está o Nino e o Totó, e o Cesario da Nevada, o Arturito de Langullo, ainda chan facer algo acumilada. Comer hai que comer, e divertirse tamén. Pero ánimolos contratar, seguro que che tocan ben. Quédanos o señor alcalde, que é un home moi apreciado. Esperemos que pro ano tamén o vexamos casado.
Desexámoslle moita suerte e que encontre unha boa esposa, que non lle vai a pasar con a Preisler e a Vargas Llosa. E que as noticias do corazón nós temos que parar, que detrás hai outra xente que tamén che ten que actuar. Vouche facer caso, e tes toda a razón. Que viva toda esta xente e viva o noso folión. Mira, vago, pero serás vago, que ten que vir o Marcos poñer isto. Pero para que te contratamos? Ai, David, pero... Para! Vanme matar o home. O ano pasado faleceu Isabel II, raíña de Inglaterra. Viaxou uns cuantos días, ata de morta deu algo de guerra. E despois de tantas voltas, é que veu parar. E como somos moi educados, enterro lle imos a dar. Sabes que me está dicindo? Que non lle pagamos, por iso marchou. Pasa de aí. E o aplauso? Ven, vamos a entrar a raíña. Por iso non paga. Ui, esta morta está moi viva. Quítalle a coroa que douro. Ala. Silencio, estamos nun enterro. Alguén que sepa rezar o rosario? O cura marchou. Ei, dalle, dalle. Queridos hermanos, silencio por favor, estamos nun entierro. Queridos hermanos, estamos hoy aquí reunidos porque el reino de Inglaterra se nos ha ido de las manos. La reina Isabel II ha llegado a su fin. Como no la quisieron allí, la trajimos para Placín. Descansa en paz, hermana. Todo mi amor le mando. Un saludo al Altísimo que lle la estará esperando. Xa lleva sendo hora que de mí non se fía. Por non deixarme reinar, a cabrón non morría. Quítelle a coroa, padre, non a vai a levar ela. Díame a min e tira a vella por a mourela. Desgornada! Será porco que ningún día espera, inda morringote xa me bota a cadela. Pois non me dá gana, hoxe xa non morro, e penso lle tirar das orillas que me ten hasta o gorro. Pero víchete ti, donde vas reinar mona do carallo, quítateme de diante que non sei o que che fago. Esta muller é a rapera, nin morta me deixa vivir. Pero cuantos máis anos queres cumplir? Eres máis bella que a fonte de Cernado. Necesitas un reposto. Leva reinando máis anos que a José da Benita que puxo posto. Pero ¿quién me mandaría a mí? ¡Ay, Dios! Por lo bien que estaría diciendo misa en la capilla de Pañeiros. Pois unha cousa vos vou decir, eu de aquí non marcho, nin me van votar, que non son como a amable que se volve presentar. Este orelludo ten eche moito de feira, pero este ano vai mandar querallo de volta para Bidoira. Estate tranquila, muller, que teño amigos a punta palas. Vou chamar a un que sabe ben do que fala. É lo que me ven. Vente, Juanca, vente. Es amigos tamén en todas partes. É que ven de Abu Dhabi. ¡Bravo! Trouxe a fruta.
A ver, non chames ou non chames, que ir a pé non costa nada. Cambiache Sanxenxo por un piso en Rigada. Menos mal que viñeche, Juan Carlos. Esta muller tenme louca a cabeza. Lévame para Abu Dhabi e vamos tomar unha cerveza. Pois eu estaba escoitando desde atrás e non dixo ningunha mentira. Más ben chantuchas, todas como a Piqué Shakira. Igual. De todas formas, Carlitos, se o que queres son vacacións, non queres ir a Abu Dhabi, marcha pa Palleiros. O forno estáche bien, é cousa fina. E encima seguro que lle faz falta o gallina. Eu marcho para Cernado, vou cara ao esquinal. Se tedes algunha idea mellor, falad alto que oigo mal. Pero como vas a oír mal, peio de burra sin cheiro, que tes as orillas máis grandes como ourizo cacheiro? Amor, Juanca, vamos. Vamos, Carlos, vamos, déxate de caralladas, que ainda nos vai pechar o van Riga. Tira, vamos. Pues así queda la cosa. Esto no se arregla ni con agua bendita. Esperad por mí que yo también fui junto a la Edita. Era. Estou buscando unha persona. Un actor moi coñecido na ronda nos quixo acompañar. Esperemos o pases ben, moitas gracias por nos visitar. Para cá. Tivemos algúns famosos de imitación, pero este é de verdade. É o maravilloso Rubén Ríos, que xa o coñecemos a súa identidade. Moitas gracias por ser como eres e levar o noso rural sempre por bandeira. Con persoas como a ti non atopamos ningunha barreira. Que responsabilidade. Primeiro vamos a dar un forte aplauso a Begoña e Ana, que sin ser deste concello parece que son desde aquí. Forte aplauso para elas, por favor. Eu, padre, un forte aplauso para o padre que vou fichar como actor, Bueno, eu estou, antes que contento, estou emocionadísimo do que estou vendo, do amor, do cariño, da raíz, do compromiso, da ilusión, da foliada. Polo tanto, gracias por chamarme para convidarme a este entroido, porque sin a raíz como a estes lugares, como a este concello, como a esta aldea de Placín, non somos nada. Forte aplauso para os veciños, para as veciñas, para o folión e para todos vós. Eu sei que tedes fame, pero tedes cuidado, que eu non son político e vivo do cuento. Algo terei. Vou vos contar dúas anécdotas por as que a min se me acorda esta terra. E é por un traxe e por patadas nas canillas. E agora me explico. Cando eu tiña 8 anos, viña a estas terras a buscar becerros con meus pais, a zona de San Mamededrada, Vilariño de Conso, Maceda, Viana. E cando íbamos na furgoneta amarilla Mercedes-Benz, meu pai Hermógenes conducindo, eu tería 7 ou 8 anos, íbame dicindo: fillo, uximos comprar un becerro do carallo. Grasa non ten, pienso non o probou, un becerro espectacular, vas flipar. Chegábamos á corte, meu pai sacaba o fachón do diñeiro que tiñan os tratantes e os becerros antes comprábanse a peso ou a regateo. A peso podía joder a tratante, a regateo jodíate o tratante seguro. Ben sabedes do que falo. Meu pai sacaba o fachón do diñeiro e ao entrar na corte eu quedaba atrás na porta. E meu pai empezaba a ver ao becerro ou á becerra e dicíalle ao paisano: o becerro non vale pa nada. Que grasa ten este carallo. Tú tuveches que darlle pienso.
E eu desde atrás dicíalle, papá, papá, na furgoneta dixeches que era o mellor becerro que podías comprar. Paz, patada na canilla. Certo. Vamos dar un aplauso para todos os tratantes que viñeron por estas terras, carallo. Ainda queda un. E como se chama o tratante? Elías Domínguez, onde estás? Ganados Elías Domínguez. Pois non tes patadas nas canillas, E agora hai outra anécdota que me leva a esta zona. Cando rodei na aldea de Edrada a miña primeira película como director, que desde aquí quero ter un recordo a Adolfo, que seguramente que estará, un aplauso para Adolfo, por favor, e para toda a xente como Adolfo. E o día que estrenamos aquí a curtametraxe Adeus Edrada, viña con meu irmão no coche e eu viña de traxe. E cuidado, porque un tipo ou unha tipa de traxe no rural dá desconfianza. Non trabaja el cabrón, só non tiña o traxe. Eu viña de traxe, había un señor que non sei, isto foi real, que non sabía, nin sei como se chamaba e preguntei por el, e nós viñamos por unha corredoira, ali ao lado do pabellón de Vilariño, e ele estaba sentado en postura de abuelo. Ven todos, cabróns. Entón colleu, eu acerqueime e dixen, mire, buenas tardes, dixo, buenas tardes, nor de Dios. E dixen, o pabellón onde está? El ono non ves que está aí diante, carallo. Parece que non veis a juventud. E vouche dicir unha cousa, neno, non me deche confianza. Non me deche confianza. E dixen, eu, eló, por que? Porque ver de traxe, maricón. E dixen, é que ten que vir de traxe con non darlle confianza, porque os pueblos os que veñen de traxe ou son banqueiros, ou son testigos de Jehová, ou son políticos, ou nos veñen foder. E dixenlle, por mire, eu político non son, pero vivo do cuento, por eso non me deche confianza, arranca e vai para o pabellón. Real como la vida misma. Polo tanto, deste macizo central eu recórdome dos folións como hoxe, da boa xente como todos e todas vós, pero das patadas nas canillas e tamén dos traxes. Eu quería dar as gracias, miradevos, as caras que tedes, de ilusión, de cariño, de amor, e sobre todo, eu quería recordarme dos veciños de Placín. Ahora tiña ao meu lado o señor Manuel que me estuvo informando, e díxome que os dous máis vellos do lugar poden ser a Clotilde e o Domingo, se me equivoco, correxídeme. E a máis nova, a Adriana. Pode ser? Digo ben. Vale. Entonces, estes folións o que fan é conectar as xeracións, facer festas para que disfrute un neno de 3, de 4 anos, unha Adriana, e tamén os maiores. Polo tanto, a quen lle temos que ter respeto, cariño e admiración é a esta xente maior que gracias a eles estamos hoxe aquí. Gracias, moitas gracias, porque a min o outro día deume moita pena que un director dunha residencia dicía que o 80% da xente non iba a ver os maiores que tiñan na residencia. Me cago no carallo. Centrémonos ben e sexamos agradecidos, porque mentre teñen a paga, mentre nos dan cariño e nos poden levar no colo, ben que os queremos. Por lo tanto, temos que seguir querendo. Gracias por esta raíz, gracias por o cariño de aldeas como Placín, como o Concello de Manzaneda, porque digo eu que un lugar que ten un alcalde que se chama Amable, a xente borde, non pode ser. Gracias, viva o folión! Non hai nada, viva o folión de Placín! Vivamos todos! Viva os nosos maiores! Viva o Entruido! E dende hoxe a padriño a xuntanza do Entroido do Macizo Central entre Viana, Vilariño e Maceda. Gracias e sede felices. Manzaneda, 15. Era para ver se vos dabades conta. Joder, cagueina no último momento. Directo, gracias. A ti. Ahora sí.
dicilo, síntome moi orgullosa, pois todos os que actúan son xente maravillosa. Non sei como se arreglan, entre as obligacións e o traballo, sempre sacan un ratiño e sale todo sin fallo. Bueno, a veces. Estar aquí arriba non é fácil. Eu nada máis fago que ler, pero eles memorizan todo, eu non sei como poden facer. Sodes todos encantadores, e de veras tedes a miña admiración. Compartir e axudar uns aos outros é señal de bo corazón. Unha última cousiña, e xa os vou chamar. Organizar todo isto non é fácil de preparar. Que todo este ao gusto de todos é misión imposible, pero unidos e poñendo da nosa parte, sale todo increíble. Xa rematamos, agradezcolles a súa paciencia, que vayan saindo e nos deleiten ca súa presencia. Primeiro a miña compañeira, axudando en todo, Ana. Acompáñate de requeixo unha moi aplicada, Diana. Segundo, sairán os nosos relevos. Estades aprobados, Anxo Brais e Aroa, sodos os nosos aliados. Tía e sobriña, moi ben o fixeron. Sofía e Laura, de Viudueira viñeron. Paula Pogano. E agora veñen as que son a miña debilidade. Ana, Silvia, Nuria e Trini. Facede lo increíble de verdade. Tres mozos, moi guapos e talentosos. Javi, Camilo e Jesús, sodes moi xeitosos. E aquí en Placín tedes as mellores representantes, coidade a Lucita e a Natalia, que son como diamantes. Home, o pueblo aplaudille máis duro, hombre. Dous inconfundibles que moita risa nos fan pasar. O Álvaro e o Juan non podían faltar. Xa solo faltan tres mozos, Daña, Imael e Luisito. Ímonos decir, sodes do mellorcito. Xa vos deixamos en paz. Penso que de comer xa é hora. Imos terminar isto sin máis demora. E xa sabedes cal é a nosa despedida. Tócanos a nos aplaudir. Esperamos no 2024 volvernos a reunir. Moitas gracias. ¡Viva Morena pa' acá! ¡Viva! ¡Viva Julián! ¡Viva Aquilino! ¡Viva las presentadoras, non! ¡Viva! Ahora temos que ir salindo para que poñan as mesas, si podemos. Gracias por todo.